A segunda pregunta, sí, bueno, que é o que vimos dicindo estes días. Había un acordo unánime do Parlamento de Galicia donde se garantía, se blindaba, que si se producía a transferencia, Galicia non tuviera que pagar nada, porque viña cos recursos económicos necesarios, como se fan todas as transferencias. Outro día, o ministro Arcadio Espada decía que non iba a ser así. Falaba, recordo as súas palabras, que o que non podía pretender Galicia é que a transferencia viñera cun laciño e que os recursos económicos viñeran do Goberno Central e que así teñen que vir as transferencias para poder aceptalas. Decía un representante de Junts outro día que, dende logo, si dependera del, Cataluña nunca aceptaría unha transferencia nas condicións nas que hoxe se van a aprobar no Congreso, presumiblemente. Por lo tanto, eu lamento moitísimo que se rompera ese consenso, que esteamos dispostos, non desde logo nós, pero sí os partidos de oposición en Galicia, a aceptar unha transferencia que non ven financiada, que lle pode supoñer a Galicia miles de millóns, cando as transferencias que están facendo outras comunidades autónomas veñen perfectamente financiadas e que encima pretendan que isto sexa algún tipo de triunfo político. Por lo tanto, nesas condicións, Galicia non pode aceptar esa transferencia.